A Asociación Boa Vida propúxose que o Día para a Erradicación da Pobreza non pasara desapercibido en Pontevedra. Hoxe saiu á rúa cunha mesa informativa para poñer o foco nesta realidade. Visibilización do que facemos na asociación, sobre todo como un acto de concienciación sobre a pobreza, porque a pobreza non só é a escasez de recursos, é a veces o non poder acceder a eles. Nesta xornada fixeron finca a pobreza que chega dende as institucións. Pedir unha cita para estar en Xeiría e non ter ocos libres e non saber cando e solo que se abran 2 veces ao mes as citas e as poidas coller de madrugada, eso é un maltrato institucional. Para min, unha das principais agora mesmo e que creo que pode ser abarcable é que todo o mundo, todas as persoas que están na cidade teñan dereito a empadronarse onde están vivindo. Eso empezando por aí, porque é onde beben todos os dereitos. Pero tamén noutros aspectos que poden levar as persoas á exclusión social, máis aló da falta de cartos. Porque a maioría das veces, cando falamos de exclusión ou de pobreza, só estamos pensando en cartos, as persoas que son pobres, que non teñen e que están na calle. Pero hai outros tipos de exclusión. E non ter redes sociales, non ter acceso a recursos, eso tamén son formas de exclusión. Ter traballos esclavizantes, onde non tes tempo libre, non tes as túas vacacións, eso tamén é exclusión social e eso tamén está considerado como pobreza. Con 14 anos de traballo na cidade de Pontevedra ás súas costas, Boa Vida ten claro cal é o tipo de pobreza máis grave e máis violenta que están a sufrir moitos cidadáns, a dificultade de acceso á vivenda. Imaginadevos vivir nun piso compartido onde é unha habitación, onde tes que vivir e compartir vivenda ao mellor cos menores, pois costa 400 euros. Hai varios núcleos familiares nunha sola vivenda. Varios núcleos familiares que a vez non teñen contacto entre sí ou que non teñen ningún tipo de relación, pero que a mellor nun piso de 50 metros cuadrados hai vivindo 9 persoas, entre elas o mellor bastantes menores de idade. Podemos falar de baixos comerciais, podemos falar de garaxes, podemos falar de un montón de xente que está vivindo en situacións moi paupérrimas que non son en absoluto dignas. Para dar visibilidade a toda esta situación, dende a súa mesa informativa da Praza da Peregrina decidiron interpelar tamén a cidadanía. Fixérono plantexando 3 preguntas. Como te sentes cando axudas? Que é o maltrato institucional? E que che gustaría que se fixese para loitar contra a pobreza? Un pouco explicar o que facemos e lle preguntamos a xente, e ti que farías para acabar con eso? Moita xente di, pois mira, coas guerras, pois sí, outra, pois é recoller un pouco o que pensa a xente que vai pola calle. Boa Vida agradeceu a todos os que participaron entregándoles un libro e un fular das 2 tendas solidarias que teñen en Pontevedra, establecementos que funcionan a través da súa empresa de inserción laboral e que apostan pola economía circular.